As facianas dos xogadores ao acabar ilustran o que foi o mellor partido de Bluesense Monbus na temporada. Unha gozada e un alivio. Unha gozada polo espectáculo e un alivio por deixar atrás unha restra de 4 derrotas. Caja Laboral comezou mellor e da man de Nocioni e Coser tomou vantaxe. Os galegos aguantaron o tirón grazas a Púmprala, sensacional atrás e resolutivo en ataque. 8 puntos para el nos primeiros 10 minutos. No segundo cuarto apareceu Hamel, o mellor Hamel, aquel rapaz cheo de calidade que deslumbrou en Perdiu. Bluesense pasou a mandar no marcador. Os visitantes tiraron de lampe e a súa efectividade mantivos na pelexa. No descanso, 46-40. Na segunda parte, os galegos conseguiron manter a claridade ofensiva e engadiron un punto máis de agresividade atrás. Observen a Púmprala e a Hamel. Caja Laboral, con lampe no banco, acumulou unha desvantaxe de 10 puntos. No último cuarto, Iñaki Sanz constatou a súa mestría na dirección. Manexou con criterio o ritmo, a vantaxe, e acribillou a defensa rival nos bloqueos e continuación con Kendall. Kendall pechou con 19 puntos e 11 rebotes. E os vitorianos acabaron picados, con Nocioni buscando a Púmprala e con Tabac, o adestrador, masacrando os árbitros. Coletazos finais, retais dunha tarde épica de baloncesto que entrega de novo a Bluesense Monbus o camiño das vitorias. O máis importante para min, o máis a vitoria, como acadamos, non? Unha vitoria de raza, de pelexa, de loita, de todos aqueles que estiveron na pista e dos que non estiveron, pero que traballaron moi duro estas 2 semanas para recuperar ese nivel. O próximo domingo agarda Canarias. Verémolo en directo a través da nosa segunda canle.